O Concello de Pontevedra lanzará unha liña de subvencións para os autónomos e micropymes valorada en 1.250.000 euros. O obxectivo complementar as axudas facilitadas por outras administracións e apostar polo futuro. Intentar que todas as actividades económicas que teñan que ver ou que teñan locales abertos ao público e que tuveron que estar pechadas durante mínimo de 15 días, etc., que poidan ter un apoio do Concello en relación coa súa modernización, coa súa aposta polo futuro, coa súa modernización, digitalización, mellora de accesibilidade, mellora de estética ou calquer outro tipo de cuestións que se consideren, non? Estas subvencións estarán dirixidas a todos aqueles empresarios que, tras a crise do coronavirus, queiran apostar por modernizar os seus negocios e adaptalos aos novos tempos. As axudas serán destinadas ás actuacións feitas dende o 14 de marzo ata o 30 de decembro. O porcentaxe da subvención que vamos a dar para as actuacións será dun máximo dun 70% da actuación. A máxima subvención será hasta 5.000 euros, e os proxectos que poden presentar e que poden ser susceptibles de subvención pode chegar hasta 12.000 euros. Esta liña de subvencións non é unha medida illada, senón que forma parte dun paquete de medidas que o Goberno municipal quere levar a cabo co obxectivo de reactivar a economía local. Esta medida que hoxe inicia o seu trámite non é unha medida, non é unha ocurrencia, nin é unha medida aillada, sino que forma parte dun paquete de medidas que vimos desenvolvendo dende o 14 de marzo, pero con sentidiño, como ben dixo o alcalde, con moito sentidiño, esperando un pouco cal ia a ser a evolución da situación, esperando tamén as actuacións das outras administracións que teñen, en moitos casos, moitas máis competencias que a nós, e a partir de aí complementando os aspectos donde esas axudas ou esas actuacións de outras administracións non chegan, non? A intención do Goberno municipal é sacar esta liña de subvencións canto antes e adxudicar estas axudas antes de que remate o ano.